Bos días a todos. Hoxe estamos no Sánchez Cantón con Manuel Núñez Singala, do cal falaremos un pouco e coñeceremos algúns aspectos da súa carreira como escritor. A continuación disto poderemos facer algunhas preguntas. Camiños na auga é a obra cal nos levou a coñecer a este autor. Foi a elección do Club de Lectura para o primer trimestre do curso. Poderíamos resumir o libro neste poema. E con este pensamento en mente, emprende o regreso á modesta casa na que viven Malaika e seus pais. De camiño, escoita unha canción que escoa pola ventá aberta dun coche que pasa. A música resultalle agradable, pero é a letra o que sorprende. Je suis un noir, ma peau est blanche, et moi j'aime bien ça. Son un negro, a miña pele é branca, e iso gústame. O automóbil afástase con rapidez, e o rapaz non pode entender nada máis. A melodía e máis a letra métenselle na cabeza durante horas. A canción describe a súa situación. Son un negro e a miña pele branca, pero estimo non é quen de comprender o último verso. Como a alguén lle pode gustar algo así? Nesta novela falamos de dobre sufrimento, o da supervivencia por ser diferente e o da supervivencia por nacer nun lugar no que ata comer resulta difícil. Pero por que diferente? Porque o protagonista é un albino negro, con toda a carga de prexuizos que iso arrastra, ou seja, é un vili, un obxectivo de negocio para prácticas rituais. O protagonista atravesa unha longa viaxe con moitas adversidades para obter como recompensa a liberdade. Algúns aspectos da vida de Manuel. A terra xa é a súa primeira patria, onde vive ata a adolescenza. Estuda, traballa e vive máis tarde en Santiago de Compostela. Estudou Filoloxía Galega e traballou no Parlamento de Galicia, na Xunta e finalmente na Universidade de Santiago de Compostela, onde dirixe desde 1978 o Servizo de Normalización Lingüística. Agora, estas son algunhas das súas obras premiadas. Por exemplo, recibiu o Machado Castro o Premio Xiría de Creación Teatral no ano 1987.
e por obras de teatro O Achado do Castro en 1990 da editorial Sotelo Blanco, A Comedia Bífida en 2007 de Galaxia e Planificación Estratégica en 2009 de La Iovento. Tamén en ensaios en galego Porque non, no ano 2009 da editorial Galaxia. Algúns dos proxectos actuais son, por exemplo, un canal de YouTube de reflexións en fraseoloxía que conta con acompañamento musical. Este é un dos seus vídeos. E agora, algúns dos nosos fragmentos favoritos. Se te ven, mátate. 5 palabras que marcan diferencia entre a vida e a morte. O sismo deixa de moverse. Está oculta pola sabe oscuridade. Tamén polo corpo cálido da súa nai. Que lle segue tapando a boca un afán inútil, pois o propio espanto impediríalle berrar. Comprende, aterrorizado, que é a súa irmá que emite ese alarido subporoso, que a roupa que o cobre non consegue tener. Sabe que corre a levantar do dedo podería pasar, pero que no fondo non o cree posible. Por iso non quere pensar no que lle poden estar facendo. Deitado, os seus grandes ollos de neno brillan na escuridade. Mantéñanse abertos ao seu pesar. Quere adormecer, pero non pode evitar asustarse con cada ruido, con cada son que na escuridade palpitante da noite percibe como indicio dun novo ataque. Sobresáltao o renxer da madeira, o fungar do vento ou o rumor nocturno das animalías. Todo interpreta en clave de ameaza. Non adormecerá ata moi tarde, e aínda así dormirá pouco e mal, cun sono etefebrado de pesadelos que lle farán acordar a cada pouco, sorento e arrepiado, aferrándose a unha realidade que, aínda que é terrible, resulta máis liviá que os seus propios sonhos. É duro ser débil. É difícil ser diferente nun mundo que parece suspirar do xeito máis absurdo pola uniformidade e no que se estigmatiza a diferenza, sexa esta que for. É duro ter a pel blanca nun continente negro. É tamén difícil carecer de protección natural contra a luz solar nun clima onde o sol resulta abrasador e no que o acceso a cremas e pantallas contra os rayos ultravioleta é con frecuencia un luxo inalcanzable. A primeira hora fan circular de novo unha bolsa con dátiles. Tan pronto como os napoleóns se decatan, comezan os protestos. Xa que na véspera os dátiles foron de popa a proa, reclaman que o seu percorrido sexa o inverso. Os patróns non consenten, temen un desquite, pero buscan tranquilizalos asegurándoles que haberá para todos. Advirten a totalidade da pasaxe que cada un poderá coller son 4 dátiles, e iso calma un pouco os ánimos. Xismo observa. A maioría confórmase cos 4 dátiles da ración estipulada, pero hai algúns que, de xeito disimulado, procuran apañar un ou 2 máis. Neste reino reducido que é a embarcación, debería estar claro para todos que a abundancia duns implica escaseza para outros, e ainda así, a algúns iso non parece preocuparles. E agora deixamos un turno para que outros nos falen un poquito. Bueno, pois, en primeiro lugar, que quero daros as grazas por este recibimento que me montastes, por este decorado e por todo o traballo que se adiviña detrás destas cousas que se ven, que non sei, bueno, que son 15 minutos, 20 minutos para o público, pero que normalmente supoñen moitas horas, moitos días antes previos de preparación. Por iso, en primeiro lugar, me quero daros as grazas por todo isto que facedes. É moi agradable chegar a un sitio e atoparse con todo iso. Bueno, eu dedícome a escribir como hobby, como casi todos os escritores, e non me refiro só aos escritores galegos, sino aos escritores de casi todo o mundo, pois teño que ter un traballo para vivir. A verdade é que estou moi contento de estar hoxe aquí con vos, sinto-me moi a gusto, moi ben acollido. Tedes un sitio fantástico. Supoño que este instituto tamén ten uns cuantos anos. Digo porque, a ver, hubo bastante así os centros, non? E normalmente
notase moito que os institutos máis antigos son os que teñen os salóns de actos máis mellores. E nos sitios máis novos pois hai esas salas de usos múltiples que son tan múltiples que non sabemos demasiado para nada. E este é un sitio fantástico para teatro. Sei que tedes algúns grupos de teatro, hai máis de un neste centro, e animos a que fagades uso deste espazo tan fantástico. E bueno, nada máis. Muchas gracias. Para que escriba. Estas son as ferramentas que fan falta, papel, bolígrafo e despois darlle a cabeza. Moitas gracias.